Presidente da Federación de Asociacións Galegas en Madrid, Fagama, amigo Horacio Rico, alcalde do ilustrísimo Concello da Estrada, Gonzalo Louzao, reverendo das comunidades galegas en Madrid, Andrés Ramos, presidente de Asomega, amigo Julio Ancochea, ilustrador do libro, Ramiro Cimadevila, Pilar Falcón, muchísimas grazas, membros, representantes das distintas asociacións galegas en Madrid. Popularizar o elitismo, diría o meu añorado, o noso añorado amigo Francisco Villado Mayor, que vive nun recuncho dos nosos corazóns. Popularizar o elitismo, popularizar as artes, popularizar a poesía. Sacar a poesía dese Parnaso e facela popular, como estamos facendo hoxe aquí. Hoxe vai ser o libro dos amigos, porque eu sí que teño plan B, gusta meter todo escrito, que penso que o fago, bueno, pois un poquinho ben, e oralmente, pois voume moito, pero hoxe apetéceme, pois irme moito. E falar de amigos, teño que falar de Noé, ela sabe por qué, non sabemos por qué. Temos que falar de Juan Blancolino, eu non sabía que ia vir, pero hoxe sí teño que falar porque é un grande amigo, unha grande persoa, unha grande cabeza. Teño que falar tamén dun poeta, xa o dixen a primeira vez que vos coñecín, que descubrín pois a todos vós, tendes a sorte, ou temos a sorte de ter na Estrada e de ter en Madrid pois ao grande poeta Manuel Pereira Valcárcel, que está aquí con nós, e eu rindolle a miña admiración porque é así, e é de xustiza. A Pilar Falcón nomeina, Iñaki, teñote que nomear a ti tamén. É todo un orgullo, un privilexio, unha emoción por compartir estes versos de aire, amor e vento e facelo con todos vós e facelos con esta entidade que é Fagama e facelo nesta casa que nos acolle, que nos agarima, que é unha casa que é a alma e o corazón de Galicia en Madrid. Doña Noni, que é unha profesora que é moito máis que unha mestra da Estrada, cando viña e lle dixen que viña ao centro galego, díxome, bueno, te lo digo en un instante, como dice las cosas, vas a la casa de todos os galegos en Madrid. Pois eu penso que sí, que estamos na casa de todos os galegos. Ben, as ledicias na vida, as ledicias, a poesía, as ledicias e tamén a poesía, cando son compartidas, sempre son as mellores. Eu quero agradecer pois a presentación e as palabras pois deste sacerdote, deste reverendo e filósofo e teólogo, e para min eres, ou desde Galicia vemos como un intelectual galeguista, e quería te agradecer as túas palabras. Fíxate, coñecino, temos moitos amigos en común, e eu coñecino porque me falaban dela. A primeira vez que vin aquí, pois o Muiña de Alcobendas, o Fernando, o Horacio, dixerme, bueno, aquí moito máis que o patrimonio cultural que é infindo, pois temos a xente, e dentro desta xente, pois falaronme de ti como persoa, e eu penso que eso traspasa, e eso é algo poético tamén. Entón, pois, mil parabéns, e moitísimas grazas polas palabras. De Julio Ancochea, que decir, hai 3 anos que nos coñecemos, pero é como se fosen 30, estou casado con unha matemática, Horacio matemático, Ana de Horacio tamén, aquí hai moita xente de xenería, e está elevado, é como se nos coñecésemos toda a vida. Non é poeta, pero si é editor de poetas. Tes aí unha recompilación preciosa dun libro moi formoso, Poetas do Aire, o Gallá, pois eu estuvese por aí tamén, pero de momento hai que conformarse con ler, e disfruto moito lendo e gozando da poesía pois dos compañeros. Julio, como dixen por escrito, e repito iso aquí, eres todo un poema de amor e vida, co que significan as palabras amor e vida. Sei que non vas cambiar, non cambias nada, parabéns por ese éxito máis, non sei se catedrático, non sei o que dixo o meu amigo Barcala, pero parabéns por iso, e sobre todo por mirarlle
mirarlle os ollos a xente, que é un acto poético. Sei que trataches a Benedetti e sei de moitas cousiñas, pero bueno, imos seguir. De Ramiro Cimadevila, que decir, vou no ler textual, as súas acuarelas, as súas ilustracións son fundamentais para que a publicación que hoxe presentamos posúa ese halo, esa aureola de aire, amor e vento. A obra de Cimadevila procura unha búsqueda constante da perfección, da beleza, da verdade, e eu reitero, pinta como os querubines, pinta como, con permiso de Andrés, pero pintas como os anxos do ceo. O sea que, parabéns, e un aplauso para ti, Ramiro Cimadevila. Eu estou emocionado. E se vos digo a emoción, pois vai causar riso, pero non me importa, porque esa emoción. Eu sempre quixen estar no centro gallego. Sí, estuve na Casa de Galicia, estuve noutros sitios, pero no centro gallego e con todos vos, porque de pequeno, no meu barrio, na miña casiña, en Bedelle, pois comíamos as uvas nas badaladas e eran bueno, como vos pasaría a todos vos, en la primera, que era la primera e que era a única, e comíamos as uvas da Porta do Sol. E o centro galego de Madrid está, a Rúa Carreta está preto, está aí ao lado. E a min eso, pois, bueno, pois éncheme de emoción. E tamén é moi poético amosar, cada un de vos, cada un de nós, amosar as emocións. É poético, a veces son pois, poesías moi sinxelas, como son estas cousiñas, pero é poético. Bueno, e tócalle o noso alcalde, o meu alcalde, Gonzalo Louzao. Eu teño unha fonda complicidade pois, literaria e poética con el. Despois, se queres contar, pois pódela contar. E se non, pois queda así para contar despois na comida. Agradecemos moito que estés aquí representando o Concello da Estrada e para nós, eu sei que para a Rei e para a miña muller, que foi a túa profe, pois tamén, pero para todos nós, para todos os estradenses, que aquí hai moitos, e para a xente de aquí de Madrid, pois é moi importante, non? Ese recoñecemento, o sea que pois agradecemosche moito, Gonzalo. Ben, e quería ter así unha chiscadela pequeniña para comunicarlle despois tamén a Valentín García, porque é un grande amigo meu, un grande amigo voso, e bueno, hoxe pois non pode estar aquí, pero Valentín, tanto na Estrada das Letras como bueno, na Estrada da Vida, pois é unha persoa moi importante para min, e eu así o quero resaltar. Os agradecementos teñen que ir tamén, isto parece o libro dos amigos, non? Porque, e este que ven, non ven falar de poesía, non. Prefiero falar de nomes propios, aínda sabendo, como sempre decía Olimpio, que pode quedar alguén, pero non se vai molestar porque xa se ve que estamos falando, pois con sentimento. A agrupación Rosalía de Castro, do Centro Galego, eu non sabía que era centenaria, 102 anos, non? Pois, Maruxa, eso pareceme que é algo para, bueno, que podedes estar, que estamos todos moi orgullosos. E todos os que participan neste acto poético. E teño aquí un listado e quero vos nomear, ainda que parece así un pouquiño, porque forma parte da miña poesía. Isto, se lle puxera ao Carlos Nieto a música, pois quedaría moi poético tamén. Sonia Cruz, eres Sonia Cruz, verdad? Danche moito a lata e co galego. E de cando en vez aínda veñen dicindo e por que se di esta palabra e por que non se di esta outra? Como se di choiva, chuvia, e ti contestaralle, bueno, pois o que che caiga na cabeza, ti que che cae na cabeza. Valen todas, hai infinidade delas. Pois, moitas grazas, tamén che dou un saúdo porque sei por Horacio e pola xente bueno, por moita xente que hai aquí de xuntanza que faz un grande traballo e, lóxicamente, temos que ser reivindicativos ca lingua, temos que utilizala máis. Ahora está saindo nas enquisas que se lee máis que nunca, e a nosa xuventude en Galicia está lendo máis que nunca, pero sí que é certo que houve unha caída pois alarmante de falar galego. E iso, pois, desde aquí xa o facedes,
porque estamos na capital de España, estamos en Madrid, e hai que ver cantas leccións nos dan, e en Galicia, pois, temos que retomar ese tema. E ben, Sonia Cruz, Rosa Ferreira, só vos vou nomear porque teria que estar con vos moito tempo, María Sangiao, Maruxa, creo que eres Novo de apellido, Maruxa Novo, Begoña Porto, Javier Barcala. Javier Barcala igual non leu moi ben o poema. Eu penso que o leu mal o poema. Pero é que ten outra cousa que é moito máis importante que o poema. Javier Barcala, pois tendes un problema de saúde e igual non leu o poema ben, pero está se sentando, está agarimando e está mirando aos ollos, e eso sei no eu. E o digo non por quedar ben con el. Sabémolo, Redi, sabémolo. Javier Barcala, non cambies nada, sigue lendo a poesía así de mal. A min encántame. E iso de ler a poesía así con voz de bardo. Eu recordo unha anécdota que me contaba sempre Pancho Pillado, que había autores, Uxío Novoneira, por exemplo. Uxío Novoneira leía o prospecto dunha medicina e parecía un poema. Mantéñase lonxe do alcance dos negros. E a voz quedaba ecoando, vibrando no ar. Non cambies. Javier Barcala, Fernando Gómez, lemos o poema un día, aí da queimada. Non sei se é poema ou non é poema, pero bueno, pasámolo moi ben e eu penso que tamén é as nosas tradicións. E Milagros Porto Gestoso. E aquí, permitideme a licencia, temos que facer unha parada, porque é a filla de Pepe da Singer, bueno, de Pepe da Sima, pero eu sei que é moi boa xente, sei que participa en todos os actos culturais, fai o Camiño de Santiago, bueno, que vos vou decir que vos non saibades, e alcalde, temos aquí unha estradense que Eduardo, que, bueno, pois en breve que sexas recoñecida no teu pobo por eses 50 e cantos anos aquí? 56 anos. E ben, e deixo para o final, pois, a Horacio Rico, eres de matemáticas, a min a xente de matemáticas caime ben por sistema, a túa muller é de matemáticas e tamén me cai ben por sistema, iso é un axioma, a miña tamén é de matemáticas, entonces, por iso a Sofía esa e o número pi, esa chiscadela, ese popularizar que está funcionando moi ben nos institutos, pois teñen, por exemplo, no Instituto García Barros un concurso de sopías. Entonces chamaronme da Asociación de Escritores en Lingua Galega, pero a ver, Xosé, pero como é eso de sopía? Pero que dir de números? Bueno, non sei se o acabaron de entender ben ou mal, pero sí que está funcionando, os rapaces están escribindo e penso que o están pasando ben. E casi me esquezo de decir que traballas moito e ben a prol da nosa cultura, que nunca queres que se fale de ti, pero hai que falar de ti, e casi me esquezo de Lisardo. Casi me esquezo de Lisardo Flores, pero non me esquezo de Lisardo Flores. E Lisardo Flores é un home o que eu admiro profundamente. É un home que, bueno, de Portas, que estivo de factor na estrada, con Olimpio, estuvo de factor na estrada, e eres un home moi importante para a colectividade galega. Que o diga eu, porque o estou descubrindo, eu xa sei que vos o sabedes. E nada, eu quería, pois ese ollar de neno pequeno que tes, quería trasladalo aquí e darte as grazas. Eu aprendí moitísimo de ti no mes de xuño, ou xullo, cando estivemos aquí, e isto estaba todo, bueno, todo patas para arriba, exactamente, sí. E hai que ver todo o que traballas ti, todo o que traballa o seu equipo do Centro Galego, e tamén che dou os parabéns. E, bueno, e para decir que son poeta e non vin aquí, pois agardo que non me quedase ninguén, eu penso que non. Mari Carmen, non sei se te saudei, saúdo-te agora, vale? Aquí, estamos aquí. En Maite, bueno, Pepe Cerdeira, o gran fotógrafo, home, a Amalia López Brea Luchi, unha artista que ten colaborado comigo e ten xa é dona de unha obra moi grande e que está sentada pois ao lado dun home que é moi importante tamén para min, que é Miguel Villar, e que tamén lle agradezo moito que se desplazaran ata aquí. E, bueno, a Carmiña de Alcalá e, como non, a Carlos Nieto, que xa te saudei antes. E, bueno, pues eres un grande músico, eres unha persoa aparte que te atreves así con todo, con casi todo, poesía e música,
don Xosé Neira Vila, sendo polo atallo, decía que a música ou a poesía, cando viaxe a casar da música, pois sempre é moito máis cómodo, non? Vale, xa me estou pasando co plan A, entonces simplemente teño aquí un poemiña que escribín para a Fagama, que xa o lín hai 2 anos. Teño que saudar tamén a Carlos Blas, porque tamén é unha persoa moi importante que tendes aquí na colectividade. Ben, e rematamos, vou ler 2 poemiñas, un dedicado á Fagama, e aquí pois teño todas as entidades que conformades, pois si Centro Galego de Madrid, si Alcobendas, si Móstoles, si Fuenlabrada, si Alcorcón, si Alcalá de Henares, que me invitaron pois a... creo que no mes de marzo, pois fan un traballo moi importante os de corredor de Alcalá de Henares sobre o mar e a poesía, ali estaremos, os de Villalba, os de Tres Cantos e os de Lluris Gama. Si todos os que estamos aquí, pois penso que levades a Galicia, penso non, é así, a Galicia no epicentro do corazón. E o poema di así: Fagama é vos un mundo, a cidade de Madrid, o seu fogar, a lingua de noso nos seus beizos, unha morea de grupos tocan, cantan, bailan, o alalá. Fagama estintila no universo, Galicia no epicentro do seu corazón, o río da vida baixa todo ledo, as letras galegas, unha fermosa chanzón. Fagama é un veleiro de ouro, Horacio Rico, o seu capitán temonel, bogan e bogan pola mar dos soños, entre palabras de saudade, agarimo e raiolas de papel. Fagama recende a irmandade, a poesía, xuntanza, romería, festa rachada, filloas con mel. Dende Madrid para Galicia enteira, a nosa terra, sorrisos, vaguas e un grolo de moscatel. Fagama, diría o Manuel María, sodes vós, o pai, a nai, Galicia, a rapazada. Se unha amiga de amor queredes atopar, non deixedes aquí en Madrid de visitala. Fagama é voso camiño, camiñando, camiñando pola estrada da vida sen cesar. Rubida Modiño, ata o cumio do centro galego. Dende aquí, o ceo podedes acariñar. Quédame un poemillo. E despois desta chiscadera poética, pois a min gustaríame rematar con uns versiños que lín a primeira vez que estiven aquí e que Madrid é un cruce de camiños, a estrada, o noso pobo alcalde é un cruce de camiños, Lalín, para que non se... e a Fonsagrada, os povos son cruces de camiños, porque a estrada da vida son cruces de camiños. E este poemiña di así, e xa rematamos, e vai en homenaxe pois a todos eses seres queridos que todos tendes, que todos temos, que non viven, pero sí que viven, sí que existen, sí que viven, pois nun recuncho do corazón. Na estrada fica todo, absolutamente todo. A nai, o pai, a terra, o que gañamos, o que perdemos, o que odiamos, o que amamos, o que vai morrendo e nacendo ao mesmo tempo. Na estrada fica todo, absolutamente todo. Velaí a grande milagre das nosas vidas, a estrada, o camiño dos nosos devanceiros, protexido polos nosos pequenos corazóns ardentes, baixo o lume tenro que nunca esmorece. Moitas grazas a todos.